Estando na mili, tuve un día un accidente contra outra moto e pasou varios meses hospitalizado. Durante ese tempo non lle fixen prácticamente nada, hasta que un día decidín volver a poñerme con ela, porque esta moto non está pensada para quedar parada nunha exposición, porque ás veces restaurar unha moto non só consiste en reparar pezas. Hai motos que che gustan porque son bonitas, porque corren ou porque sempre soñaches con telas, pero esta é diferente. Esta Derbi Sport Copa do ano 85 ten unha historia especial para min porque un modelo similar a este foi a primeira moto do meu pai. El sempre me falaba dela. Dicía que era unha moto preciosa, que a disfrutou moito, que era das que máis corría naqueles tempos e que garda moi bons recordos desta moto daqueles anos. Pero un día todo cambiou. Estando na mili, tuve un día un accidente contra outra moto e pasou varios meses hospitalizado. Pero a moto quedou prácticamente siniestra e naqueles momentos non había cartos para arreglala e desgraciadamente a moto tuvo que ir para o desguace. Pero aínda así conservou algunha peza, algún carenado, algunha roda, algunha cousa que se foi así librando do golpe. E durante anos a historia quedou aí. Hasta que un día se me dou por intentar recuperar algunha, pero todas estaban en mal estado, con pezas que non eran as dela, hasta que, pasados un tempo, me surgiu esta. Non era perfecta, pero estaba bastante avanzado. Tiña documentación, tiña o chasis xa pintado, tiña todas as pezas originales, tiña todo xa moi avanzado, incluso a instalación eléctrica. E, polo tanto, non o pensei máis, e falei a un amigo, enganchamos o remolque e fomos directos por ela. Acórdome perfectamente dese día, de ir mirando polo retrovisor para a moto e pensar en todo o que representaba para min e na ilusión que lle facer ao meu pai. Unha vez a moto na casa empecé a conocela moito mellor. A pesar de ser unha moto de 50, compareina con outras motos da época. Un amigo meu, por exemplo, que tiña unha Yamaha RD de 80 e a moto andaba sorprendentemente ben. Pero había un problema. A moto aínda non estaba matriculada como histórica. E como non quería ter a tentación de andar en ela sin estar legalizada, optei por desmontar un par de cousas. E deixando a parada mentre decidía o que facer, o que pensaba que iban ser uns cuantos meses, acabaron sendo 5 anos. 5 anos olvidada. Durante ese tempo non lle fixen prácticamente nada, hasta que un día decidín volver a poñerme con ela. Eu non son mecánico, simplemente hai cousas que non sei facer, pero si que hai outras que sí, e que podía aportar o meu grande area. Empecé pola estética, querendo devolverlle ese aspecto original de cando a moto salía de fábrica. Repintei varias pezas nos colores originales. Busquei adhesivos similares aos de fábrica e fui eliminando detalles que non correspondían ca moto original. Pouco a pouco foise parecendo cada vez máis unha verdadeira Sport Copa dos anos 80. E despois chegou a parte mecánica. A moto foi ao taller para poñela ao día, mecánicamente. Carburación, xuntas, rodamentos, reténs e todas esas pequenas cousas que non sabemos, pero son todas aquelas cousas que fan que unha moto volva a funcionar como debe. E, mentres tanto, tamén foron aparecendo algunhas pequenas joias, como por exemplo o guardabarros cromado original, que conseguín encontrar despois de moito buscar. E aínda quedan cousas por facer, entre as cales o escape e outras pezas que necesitarían volver a cromar, e outros pequenos detalles, e completar a matriculación histórica. Para min o importante xa está conseguido, porque esta moto non está pensada para quedar parada nunha exposición. Está feita para arrancar, para salir os domingos e para seguir facendo quilómetros. Non busco unha restauración perfecta, hasta o último tornillo. Busco recuperar unha parte da historia das motos españolas, da historia da miña familia e tamén da historia do meu pai. Porque ás veces restaurar unha moto non só consiste en reparar pezas, a veces consiste en recuperar recordos que parecían perdidos para sempre.